52 minutos sobre as 3 bueno, hoxe evidentemente teñamos que felicitar a xente do Camelle, a súa afición, a súa directiva e os seus xogadores. Se algo se destaca ou se leva destacando todo o ano sobre o Camelle, ese gran, ese numeroso grupo de aficionados que o sigue a todas partes, que estaba enchendo os campos de toda a costa nos partidos do Camelle, que o demostrou unha vez máis nese partido deste pasado, bueno, de onte. Bueno, igual algo de culpa ou bastante culpa ten un dos xogadores que ademais, pois é o que domina isto das redes sociais de internet e vai levando e animando a afición ao longo de toda a semana. Mauri, moi boas. Boas tardes. Bueno, e felicidades polo ascenso. Pues moitas gracias. Bueno, para ti, para todos os compañeiros, sí. Para toda a plantilla, pero bueno, ti tamén, aparte do que das no campo e do que aportas ao equipo, tes outra labor que é esa das redes sociais, de alguma maneira, non sei se eres o xefe de prensa ou community manager do Camelle. No, soy simplemente, pois intento aportar un pouquiño do que podo co meu tempo, nada máis. A afición é que a quen cho campo, independientemente do que se faga en internet. Bueno, todo axuda. Bueno, como foi a festa? Que é importante nestes casos cando se consigue un ascenso? Como foi a festa? Como empezou e como rematou? A festa foi un festón. Un festón. Empezou no campo xa, cando o árbitro pitou, e creo que algún, non sei se seguirá, pero debido estar acabando agora. Igual está despistado por aí, ainda sigue de festa. Oye, foi complicado, logo de vir co resultado adverso do partido de ida, logo do empate do Camelle, non sei se hubo momentos onde dixeches, isto é imposible. Pois hubo moita xente que sí, pero a verdade que estuve bastante tranquilo todo o partido. Estaba convencido de que íbamos a subir, a pesar de que o Cerquedo sí que nos lo puso bastante complicado, como tiña que ser, vamos. Eles estaban se xogando mesmo que nós. Ademais, sabe moito mellor un ascenso así, gañado así, sufrindo sabe moito máis. A verdad que dá moito gusto. Eu xogar antes o fútbol e subir a co Porteño, pero isto non ten comparación. Subir ca xente da túa casa, cos veciños, además, tendo en cuenta que non somos casi todos de Camelle. Entonces, pois, a verdad que incomparable. Bueno, e des ter que facer festivo o día para celebrar o ano que ven. Non creo que no Ayuntamiento este moi pola labor, pero bueno. Oye, vaya ano para o Concello de Camariñas, o ascenso do Porteño, vos ascendedes tamén, aí está o Camariñas na semifinal de Copa, podedes estar contentos aí no Concello. Pois a verdad que sí que podemos estar contentos. Bueno, Camariñas pasou onte, e o Porteño, Camella, máis o Independiente, creo que fomos moi superiores durante todo o ano na competición de terceira da Costa, e creo que merecemos subir os tres. Vaya derbi o ano que ven na Liga da Costa co Porteño. Pois sí, esperemos que sea igual que este ano. Porque ademais creo que, falando antes contigo, dicíamos que ainda hubo máis xente que no derbi co Porteño ainda que onte. Sí, o día do Porteño foi increíble. Había xente hasta por fora das barandillas porque dentro do que recinto para onde estar o público non había sitio para estar. Así sí que se xoga ben, non? Pois a verdade que é un placer, macho. Xoga xente con nós, xoga un chaval que xogou no Arteixo cando o Arteixo estaba en segunda B, xoga Javi Rañal que xogou no Ponteceso e xogou a final de Copa, dixo que nunca vira tanta xente un campo de fútbol como no Camelle. Bueno, pois a seguir así, a manter esa afición e a disfrutar e a dar ahora talla na Liga da Costa. Noraboa, e nada, dalle de nosa parte un saúdo, un aperta a todos os compañeiros, a toda a xente do Camelle. Gracias. Deixasme mandar un saúdo sí, claro. a Chalana, que o noso tesorero está pasando uns momentos delicados de salud. Bueno, isto tamén é parte súa, e mandarlle todo o ánimo do mundo desde aquí. Sí, señor, pois aí queda ese ánimo. Moitas gracias, Mauri.